Estes pratos teñen algo en común. En todos eles o aceite de oliva está presente de algún ou doutro xeito. Foron elaborados no Obradoiro de Hostalería do Salnés, coincidindo coa cuarta edición das catas de aceite que organizan nas súas instalacións en Sanxenxo. Unha cita na que se reúnen expertos e produtores para dar a coñecer as bondades deste producto. Este año tenemos 3 aceites de 3 regiones diferentes y 2 aceites de la misma Galicia. Entonces se le mandan a la escuela hace sus elaboraciones que son magníficas, y el día de hoy lo que hacemos primero es presentar a los productores, hacemos la cata de un aceite de cada uno de ellos, hablan un poquito de lo que es su tipo de empresa y ahora después pues probamos todos los platos que han elaborado con los aceites que ya tienen. Cada un dos produtores foi desfilando por esta xornada describindo as singularidades do seu aceite. Pues la verdad que ya nuestra agenda es siempre una visita obligada, venir aquí a hacer la cata San Xixo, un lugar que lo vemos ya como nuestro también, la verdad, a divulgar nuestra manzanilla cacereña de olivar tradicional. Nos gusta mucho, sobre todo, el pueblo de Galicia, porque nuestros sabores manzanilla ligan mucho con, pues, por ejemplo, los pulpos con su gastronomía, y la verdad que valoramos también mucho la cata. O sea, el consumidor gallego gusta mucho la manzanilla cacereña y por eso cada año para nosotros ya es una visita obligada. Galicia tamén estivo presente con 2 almazaras, unha terra que, aínda que moitos non o saiban, sempre tivo vínculo coa produción de aceite. Nunca perdemos a tradición de ter aceite en Galicia, que aunque fora un pouco máis desconocida en outras partes de Galicia, pues nese interior sempre o tivemos, e un elemento diferenciador dos nosos aceites con respecto ao resto que hai son as variedades autóctonas. Entonces, bueno, ese é o perfil que nos vai marcar un pouco, bueno, posicionaron no mercado, non, con esas variedades, pues igual que pasa no Villo. Unha oportunidade non só para terras ourensás, senón tamén para as Rías Baixas, onde se pode abrir a través desta produción unha nova vía de negocio. Tamén darlle a conocer aos produtores de outras comunidades autónomas de Aragón, de Cataluña, de Extremadura, de Andalucía, que aquí hai unha enorme oportunidade. Galicia reúne todas as condicións extraordinarias para ir a cultivos e a producións de forma óptima e suprema, non? A xornada rematou cun show cooking no que os asistentes puideron gozar das elaboracións preparadas polo Obradoiro de Hostalería, nas que os aceites das almazaras participantes foron protagonistas de principio a fin. Ofrecéronse pratos como unha raia con faragullas de pan de millo e allada, un vermú con xarope de oliva, un café con xeado de oliva e como colofón doce un gofre con mousse de chocolate e aceite de oliva virxe extra.